O primeiro do punto da orde do día é a aprobación da acta anterior, que é a do 22 do 11 de 2022. Se hai algo que obxetar... Se non hai nada que obxetar, entón procedemos á votación da acta. Votos a favor? Por unanimidade. O punto 2 da orde do día é o dictame que se tomou na Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda do venres 25 de novembro de 2022, no que se acordou dictaminar favorablemente a concesión da bonificación do 95% na cota do imposto sobre construcións, instalacións e obra a favor de Aluminios Melide S.C. en relación á obra Proyecto Básico e de Ejecución para Carpintería Metálica e de PVC. Segundo, dictaminar favorablemente a devolución do ingreso por importe de 3.532,85 euros correspondente á bonificación do 95% da cota tributaria aboada. En terceiro lugar, notificar o acordo ao interesado e, en cuarto, dar traslado do presente acordo á intervención municipal para os efectos oportunos. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Boas tardes, noites a todos e a todas. Gracias, alcalde. Ben, nós en este punto da orde do día entendemos que é un expediente administrativo que cumple con todos os informes favorables, xurídicos e económicos e, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do PSDG. Nós, como xa manifestamos na Comisión de Asuntos do Pleno, tamén vamos a votar a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de AM. Tamén imos a votar a favor con todos os informes que están favorables. Non consumimos, entón, o segundo turno de palabra. Votos a favor en este punto por unanimidade, por lo tanto, non é menester. O punto terceiro da orde do día é o dictame adoptado pola Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda do venres 25 de novembro de 2022 sobre a aprobación da declaración de especial interese ou utilidade municipal dos inmobles nos que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración aos efectos da obtención dunha bonificación do 50% da cota íntegra do IBI no seu caso. E o que se acordou foi dictaminar favorablemente con efectos nos períodos impositivos 2023 e seguintes a declaración de especial interese ou utilidade municipal das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven no inmoble abaixo referenciado, é o que voume facer referencia despois, por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración, sendo que se incorporan construcións cun uso distinto das actividades agrarias, gandeiras ou forestais, como, por exemplo, vivenda. Trátase do suxeto pasivo Ana María Vázquez Mato, grado de afección parcial cunha bonificación do 50%. Segundo, dar traslado do acordo ao Departamento de Intervención Municipal ao Servicio de Xestión Tributaria da Diputación Provincial e publicar o contido deste acordo no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide aos efectos oportunos. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Neste terceiro punto da orde do día, nós tamén vamos a votar a favor, entendendo que ademais é unha bonificación do 50%, que foi solicitada en tempo e forma pola interesada, neste caso, e que conta con todos os requisitos legais no expediente. Por lo tanto, non temos nada que obxetar. Moitas gracias, señor portavoz do PSDG.
Igual que no anterior punto, entendemos que ten todos os informes favorables e vamos a refrendar o manifestado xa na Comisión de Asuntos do Pleno votando a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de AM. Imos votar tamén a favor, porque como no punto anterior. Entonces non consumimos o segundo turno de palabra. Votos a favor? Por unanimidade, por lo tanto. O cuarto punto da orde do día é dación de conta do dictame que se levou á Comisión Informativa de Economía e Facenda do 25 de novembro de dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 382M 2022 de data 17 de outubro de 2022 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao terceiro trimestre do exercicio 2022. Darse por enterados. O punto número 5 é a dación de conta que foi dictaminada favorablemente tamén pola Comisión Informativa do día 25 de novembro de 2022 do informe da intervención municipal de referencia 408/2022 de data 31 de outubro de 2022 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao terceiro trimestre do exercicio 2022. O punto sexto é a dación de conta dos decretos da Alcaldía. Dase conta dos seguintes decretos dictados pola Alcaldía dende a última sesión ordinaria cuya copia foi entregada a cada un dos grupos políticos numerados do 527/2022 de data 27 de setembro de 2022 o número 661 de 2022 de data 21 de novembro de 2022, ambos os dous incluídos. Pasamos ao punto 7, que son mocións, rogos e preguntas. Aquí hai unha moción do Grupo Socialista. Ben. Lectura ou... Moitas gracias. É unha moción que ten que ver ca... Acaba de facer unha aclaración a señora secretaria que ten razón. En primeiro lugar, vamos a someter a urxencia. Entonces, votos a favor da urxencia, en este caso. Ou se a queres explicar en principio. Brevísimamente, é unha moción que ten que ver ca situación da atención primaria da sanidade pública galega e dunha iniciativa legislativa promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública. É para debatir en cuestión desto. Moi ben. Pois, en principio, votaremos a urxencia da moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Bueno, pois pasamos ahora mismo do que falaba eu anteriormente e pase a exposición e a defensa. Moitas gracias. Esta moción empeza na exposición de motivos da seguinte forma. A Consellería de Sanidade leva anos recortando e desmantelando os recursos da sanidade pública galega, especialmente na atención primaria, coa finalidade de reducir o gasto e favorecer a sanidade privada, que medra de maneira imparable. Paralelamente, os responsables dos Sergas son incapaces de planificar e xestionar a atención primaria, poñendo en cuestión a continuidade do sistema de atención primaria galego. Entre outras cousas, as reducións de personal, a prioridade polas consultas telefónicas por enriba da presencial, as dificultades para contactar cos centros e conseguir cita, o peche das consultas, e tamén centros e PACs, etc. Impiden o acceso á normal asistencia sanitaria da poboación e crean listas de garda inaceptables. Como consecuencia do exposto, desapareceu prácticamente da atención primaria a promoción, prevención, rehabilitación, participación e o traballo comunitario, mentres que o personal se está sometendo a unha situación de presión, inestabilidade e precariedade incompatibles cunha atención de calidade. Todas as medidas foron recollidas na iniciativa legislativa popular promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública,
Esas iniciativas deberíanse aprobar de maneira urxente polo Parlamento de Galicia, dada a gravidade da situación da atención primaria en risco real de desmantelamento e de privatización, e ir acompañadas dun incremento do orzamento da atención primaria ata alcanzar o 25% do total do orzamento galego. As institucións locais somos esenciais no proceso de recuperar os recursos, garantir a accesibilidade e a asistencia sanitaria e desmasificar as consultas, así como reabrir os centros médicos, os PACs, pechados e acadar que unhas listas de espera que non son compatibles con asistencia racional e de calidade, antes de que sexa demasiado tarde. Por todo o exposto, este Grupo Municipal propón ao Pleno adoptar os seguintes acordos. Primeiro, apoiar a iniciativa legislativa popular promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia, integrada por organizacións sociais, sanitarias, de pacientes, sindicais e políticas, que pretende que o Parlamento galego debata e aprobe unha serie de medidas. A. Establecer a atención presencial ao paciente como regra xeral para as consultas médicas. B. Fixar unhos mínimos na disponibilidade de centros e persoal por habitante para salvaguardar a calidade da atención e os pacientes. C. Acabar ca inestabilidade e a precariedade do personal e realizar, como mínimo, unha convocatoria anual de prazas. D. Reabrir as consultas, centros de saúde e PAC de urxencias pechados durante os últimos anos. Incrementar o persoal médico de enfermería administrativa dos centros de saúde e redimensionar os seus cadros de persoal incorporando novas categorías profesionais aos equipos como psicólogos, fisioterapeutas, atención temporal, logopeda, etc., para desmedicalizar a atención e ofrecer unha asistencia integrada. Recuperar as herencias de atención primaria para dotala de capacidade de planificación e autoxestión e acabar co seu sometemento aos hospitales, que sexa o elemento esencial para organizar e integrar a atención primaria cos hospitais, saúde pública, asistencia social e atención á dependencia. Penúltimo, desenvolver as conclusións do Consello Técnico de Saúde de Galicia. E último, en este primeiro punto, poñer en marcha o Consello de Saúde de Galicia e os Consellos de Saúde das áreas sanitarias para que a poboación teña a capacidade real de planificar, decidir e avaliar a actividade dos centros. Punto número 2 e último, colaborar activamente na recollida de asinaturas e nas mobilizacións e nas actividades informativas de carácter unitario que se realicen para ter unha atención primaria de calidade. Esta é a moción. Moitas gracias. Con respecto á moción, fixome un apuntamento á señora secretaria que agora comentará con respecto a esta moción. Vamos a ver, a urxencia de sesión tense que votar ca maioría absoluta legal dos asistentes. E non hai neste momento, porque só se votaron 6 votos a favor e tiñan que ser 7. Entón, xa non se pode entrar ao debate da moción. Vale? Nin a votación. Nin a votación se tiña que haber entrado, sí. Bueno, pois, entonces, despois da aclaración xurídica que fai a señora secretaria, temos que traer esta moción a un pleno distinto donde contemos con unha maioría absoluta dos votos para que o debate non seña estéril. Por lo tanto, deixamos esta moción encima da mesa e se vostede considera, pois, volvese traer a outro pleno e falase. En este momento non é posible. Por lo tanto, continuamos neste punto despois da moción. Entonces quedan rogos e preguntas. Sí. Había outra moción que entendo que por o mesmo motivo non podemos entrar a debatir, que tiña que ver co consorcio galego. Estamos nas mesmas circunstancias. Necesitaríamos unha maioría absoluta. Bueno, pero vamos a ver, en calquer caso, se non temos maioría absoluta para a primeira, non temos maioría absoluta para a segunda. Por lo tanto, volveríamos a votar, volveríase a expoñelo e non poderíamos continuar polo que nos dixo. Ben.
que eu tampouco dispoñía da moción. Vamos a ver, vamos a cerrar este tema. É dicir, como non temos, por un lado, carecen de unha moción. Vamos a ver, con respecto á primeira moción non temos maioría absoluta, polo tanto, temos que deixar encima da mesa. Na segunda moción, se non temos a maioría absoluta polo mesmo caso, pois teríamos que deixarla encima da mesa. E se por encima pois, a oposición non ten conocimento da moción, é moi complexo discutir sobre algo que unha das partes non conoce. Por lo tanto, lamentablemente, temos que retirar as dúas mocións. E en este momento, pois, dou a palabra ao portavoz do Partido Popular con respecto a rogos e preguntas. Gracias, señor alcalde. Nos as preguntas entendemos están metidas por rexistro, pero entendemos que quedarán para o próximo pleno como é pertinente por falta de tempo. Solo dou traslado aquí no pleno para que teña descoñecemento. Solo temos un rogo que, se me permite, xa yo fago agora, non? Perfecto. Acabamos de recibir esta semana un rexistro de entrada, a resposta a un rexistro de entrada que fai o Grupo Popular pedindo informes referente a punto da orde do día que discutimos no anterior pleno extraordinario, que tiña que ver cunha providencia que consta no expediente do día 2 de novembro referente a un informe xurídico que debe estar emitido porque hai 10 días para emitilo. Se nos contesta por parte deste goberno, se nos contesta en tempo e forma, nos 5 días pertinentes, que imos a ter acceso ao expediente o día 23 de xaneiro. Ben, eu quero recordar e rogar neste pleno, que é onde merece a pena dicírllelo, sede parlamentaria local, que a Lei de Transparencia está para cumplida, que non merece a pena andar ao xogo do ratón e do gato cando a oposición ten dereito a ter todos os informes, que entendo que non fagan o ridículo ocultándonos información porque non vai a levar a nada bo. Entón, esa praxe eu creo que debe ser desterrada, nunca houbo neste Concello, e vostedes que estiveron tamén na oposición poden o saber, e recordarlle a esta portavoz e a este grupo que ten a seu dispor o expediente, eu podolles decir con fecha de tempo que non consta este informe nin na da Comisión Informativa de Asuntos Extraordinarios no Pleno, nin no Pleno Extraordinario, nin nos ditames. Polo tanto, faganmo chegar. Ese é o rogo, que o Partido Popular teña o informe que tiña que ter elevado a pleno, porque xa pasaron os 10 días. Polo tanto, ese é o noso rogo, agardando que poida ser subsanado. Nada máis. Moi ben, agradezcolle o rogo. Este goberno nunca fai o ridículo. É dicir, o ridículo fan as outras persoas cando fan unhos rogos unha maneira que é unha especie de bronca ao goberno. Por lo tanto, os rogos son outra cousa. Para os plenos e nos puntos que correspondan, pois xa se dirá. En calquer caso, o espírito queda claro do rogo. Por lo tanto, non quedando máis puntos na orde do día, dáse por levantado este pleno.